falar sobre un dos fenómenos máis impresionantes da astronomía, o eclipse solar. Neste verán teremos a oportunidade de observar un. Pero, sabes realmente o que está a pasar no ceo cando ocorre? Neste vídeo vouche explicar que é un eclipse solar, porque non ocorre todos os meses. Os seus tipos. Cando será o eclipse solar deste verán? E tamén onde se poderá ver mellor. Un eclipse solar prodúcese cando a lúa se coloca entre a Terra e o Sol, bloqueando así a luz solar. Cando isto ocorre, a sombra da lúa proxéctase sobre unha parte da Terra. Dependendo da posición exacta, pode tapar o sol completamente ou só parcialmente. Isto fai que desde algúns lugares vexamos o sol desaparecer durante uns minutos. Pode parecer lóxico pensar que isto ocorre todos os meses, xa que a lúa xira arredor da Terra continuamente. Pero non é así por unha razón importante. A órbita da Lúa está inclinada uns 5 graos respecto á órbita da Terra arredor do Sol. Isto significa que, na maioría das veces, a Lúa pasa por enriba ou por debaixo do Sol, desde o noso punto de vista. Só cando os tres astros, o Sol, a Lúa e a Terra, están perfectamente aliñados, prodúcese un eclipse solar. Existen tres tipos principais de eclipses solares. Eclipse total. A Lúa cobre completamente o Sol e durante uns minutos o ceo escurece como se fose de noite. Eclipse parcial. Só unha parte do Sol queda tapada. É o tipo máis habitual desde moitos lugares. Eclipse anular. A Lúa está un pouco máis lonxe da Terra e non chega a tapar todo o Sol, deixando visible un anel brillante arredor. Cada tipo depende da distancia entre a Terra e a Lúa e da súa posición exacta. O próximo eclipse solar visible desde Galicia será o 12 de agosto de 2026. O fenómeno comezará aproximadamente ás 7:30 da tarde. Alcanzará o seu punto máximo ás 8:30 e rematará pouco antes do solpor. É un eclipse especial porque ocorre moi preto da posta de sol, o que fai que a súa observación sexa moito máis espectacular. Ademais, este tipo de eclipses non son moi frecuentes nun mesmo lugar. En Galicia levamos varios anos sen ver un deste tipo. E os eclipses totais visibles desde España son eventos moi raros. Este eclipse forma parte dun ciclo chamado ciclo de Sarros, polo que fenómenos semellantes repítense aproximadamente cada 18 anos. Non todos os lugares ven o eclipse igual. A zona da Terra onde o Sol queda completamente tapado chámase faixa de totalidade e é moi estreita. Neste caso, en Galicia verase nuns lugares, como case todo Ourense e Pontevedra, como un eclipse parcial, polo que o Sol non quedará completamente tapado. Pero en case todo Lugo e a Coruña verase case por un minuto ou 2 minutos o eclipse total, no que o Sol quedará completamente tapado e virá a noite. Para observalo mellor, recoméndoche: un lugar con ceo despexado, pouca contaminación lumínica, zonas abertas ou elevadas e mirando sempre ao horizonte. Pero recordade, é moi importante lembrar que nunca debemos mirar directamente ao sol sen protección, nin sequera durante un eclipse. Isto pódenos causar danos moi graves e irreversibles na vista. Para observalo con seguridade, Emprega lentes especiais homologadas para eclipses. Non uses gafas de sol normais. Tamén podes usar métodos indirectos, como protexer a imaxe do sol nun papel. Os eclipses solares son un exemplo perfecto de como os movementos do Sol, a Lúa e a Terra poden crear fenómenos espectaculares, ademais de ser moi bonitos de ver. Axúdannos a entender mellor como funciona o noso sistema solar. Así que este verán, se tes oportunidade, non perdas o eclipse. Vai buscando o teu sitio preferido. Eu xa teño o meu. Atopareime mirando cara ao horizonte, agardando o instante no que o eclipse me lembre o pequenos que somos baixo o ceo, na praia das Catedrais. E recordade sempre, con moita seguridade.